popular e que a implicación dos veciños son un éxito, evidentemente, e, polo tanto, o Concello único que ten que dar non recibir as grazas que decía Jero, sino darlas aos veciños por recuperar o pobo. Porque aquí estamos falando de unha labor de recuperación dun pobo, máis que de recuperación, de hermanamento dos propios veciños entre sí, para entre todos potenciar Soulicín neste caso, que creo que é o importante. En Soulicín se fixeron, pois están facendo labores importantes de rehabilitación de casas, polo tanto Soulicín está cambiando na liña boa, e esta festa entendo que o que vai a facer é animar a máis xente a que sigan tendo limpas as súas fincas, as súas parcelas e, sobre todo, tentando de recuperar esas casas que están en malas condicións para que se faga un pobo como que é, un pobo hermoso. Por tanto, gracias polo esforzo que estáis a facer. Estas cosas son importantísimas e, nada, por la miña parte, pola parte do Concello, estamos convencidos de que vai a ser un éxito. Ali estaremos para dar fe de esta iniciativa e animaros a que sigas. Estas cosas empeza o 7 de xuño, pero evidentemente isto ten que continuar, porque ademais toda festa que teña comida e bebida está garantida. O sea, o éxito está asegurado, por lo tanto non hai ningún problema. Por lo tanto, nada, podito. Si queredes alguna pregunta. Cal é o aforo?